Señoras e señores, moi boas tardes. Gracias, Loli. Aquí estamos, efectivamente, un saúdo desde o Mosteiro de San Domingos de Bonaval, en Santiago, onde nos encontramos un ano máis, como cada 25 de xuño, para asistir en directo á entrega das Medallas Castelao, unha condecoración civil que outorga a Xunta de Galicia para premiar a traxectoria vital, artística, literaria, intelectual ou de calquer outro tipo dunha persoa ou dun colectivo galego distinguido. Entrégase precisamente o 25 de xuño porque nesta data do ano 1984 retornaban a Galicia os restos mortais de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, e algúns que xa vamos tendo unha idade recordámolo perfectamente. Ese mesmo ano, 1984, foi cando a Xunta creou este premio, a Medalla Castelao. Vemos xa como o presidente da Xunta e tamén o vicepresidente e chanceler das medallas, acompañado por parte dos premiados, fan a súa entrada neste recinto que está xa ateigado de público, autoridades civis, militares, representantes de toda a sociedade galega, tamén premiados en anos anteriores, ateigan esta igrexa de San Domingos de Bonaval, nunha das ceremonias máis entrañables das que se celebran ao longo do ano aquí na capital de Galicia. Primeira parada para facer unha pequena homenaxe en forma de saúdo ante os restos mortais de Castelao que descansan aquí neste panteón de galegos ilustres. É dicir, que este ano as medallas, os premiados, segundo un decreto publicado no Diario Oficial de Galicia do pasado mércores 13 de xuño, son Isabel Aguirre de Úrcola, María Xosé Alonso Fernández, Xesús Domínguez Fernández, Xesús Mato e un colectivo, o de carteiros e carteiras rurais de Galicia, funcionarios de Correos, que segundo se recolle no decreto da Xunta que lles outorga esta Medalla Castelao, quixo deste xeito homenaxear a unha das profesións máis tradicionais de Galicia, o carteiro rural. Son en total 1007 empregados de Correos que co seu traballo diario contribúen. Hola, moi bons días a todos. Sexan benvidos a esta cerimonia de imposición das Medallas Castelao 2018. Me van permitir que saúde en primeiro lugar o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, o vicepresidente e chanceler desta medalla, Alfonso Rueda Valenzuela, a todas as autoridades e representacións, por suposto, os 5 galardoados. Reciban tamén un saúdo moi cordial ás persoas que están aquí acompañándonos neste recinto emblemático de Santo Domingos de Bonaval e, por suposto, un saúdo tamén a todas as persoas que seguen esta retransmisión en directo a través da Televisión de Galicia e da Radio Galega. Este ano cúmprese unha efeméride de Castelao. A verdade é que non é nada difícil atopar unha case cada ano, porque este escritor, pintor e escritor tiña unha actividade, como ben sabemos todos, incesante. En 1918, é dicir, hai 100 anos, pintou varios cadros, pero un dos máis coñecidos, dos que máis sona lle deu, é o Regreso do Indiano. Pódese ver estes días no Museo do Gallás, na Cidade da Cultura, dentro da exposición Galicia Universal. Hai ali tamén obras de Lugrís, de Laxeiro, de Colmeiro, de Seoane, mesmo de Picasso. A colección permite comprender como a construción recente da arte galega é froito de dous factores: o compromiso dos artistas coa identidade de Galicia e a súa vocación de universalidade, de estar en permanente contacto coas correntes de vanguarda. Vemos tamén eses rasgos, e os veremos despois, nas traxectorias dos galardoados este ano, e son tamén dous rasgos específicos que son a razón de ser destas medallas Castelao. Pero antes de proceder á entrega, queremos comezar este acto con agasallo aos sentidos para ver e escoitar o grupo Vox Stelae, que interpreta agora para todos nós a peza O Rodaballo, unha melodía popular con arranxos de Joaquín Boto.
vender a praza, e con moito disimulo, e que non foi comprare, ui ai ai, a filla do cachirulo, e que non foi a comprare a filla do cachirulo. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la la. Aquí se acabou a historia do famoso rodaballo. Aquí se acabou a historia do famoso rodaballo. E por non haber aceite, ui ai ai, houbo que comelo asado. Que por non haber aceite, houbo que comelo asado. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la. A continuación, o conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza e chanceler desta medalla, Alfonso Rueda Valenzuela, vai proceder á lectura do decreto do Consello da Xunta do pasado 7 de xuño, polo cal se conceden as medallas Castelao 2018. Decreto 61 do 2018 do 7 de xuño polo que se concede a medalla Castelao, en atención aos méritos que neles e nelas concorren, por proposta do vicepresidente e conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, e logo da deliberación do Consello da Xunta de Galicia na súa reunión do día 7 de xuño de 2018, concédeselle a medalla Castelao a Isabel Aguirre de Úrcola, a María José Alonso Fernández, a Jesús Domínguez Fernández, a Xesús Mato Mato e os carteiros e carteiras rurais de Galicia Correos. Santiago de Compostela, 7 de xuño de 2018. Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia. Solicito agora a presenza neste escenario do presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, que procederá á imposición das medallas Castelao 2018. Toca facer agora unha breve semblanza dos galardoados antes de recibir esta distinción de mans do presidente da Xunta de Galicia. Isabel Aguirre de Úrcola, nada en Vilagarcía de Arousa, esta arquitecta dirixe a Escola Galega da Paisaxe da Fundación Juana de Vega desde o ano 2008, ano da súa creación. Conta con máis de 25 anos de traxectoria na docencia universitaria e na investigación. É Premio Nacional de Arquitectura Manuel de la Dehesa en 1997 pola rehabilitación do Parque de San Domingos de Bonaval, en Santiago. E tamén é Premio Europeo de Intervención do Patrimonio Arquitectónico polo seu traballo de recuperación paisaxística no contorno do Mosteiro de Cabeiro. Foi nomeada presidenta da Irmandade da Ribeira Sacra, cuxa finalidade é promover, recuperar e salvaguardar os valores culturais, históricos e paisaxísticos desta zona. Recibe agora a medalla Castelao Isabel Aguirre de Úrcola. Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Chanceler, señores membros do Consello da Xunta, autoridades, amigas e amigos, bos días a todos.
Quero agradecer en primeiro lugar este premio ao Consello da Xunta de Galicia e ao seu presidente, ademais, quero agradecerlle o seu constante apoio e interese por todas as iniciativas destinadas á mellora e conservación da paisaxe. Quero agradecer a todos vós por vosa asistencia. E quero tamén facer unha especial mención de agradecemento á Fundación Juana de Vega, que me elixiu no 2008 como directora da Escola Galega da Paisaxe Juana de Vega, que acababa de crear, confiando na miña capacidade e dándome toda a liberdade e todo o apoio para desenvolver o meu traballo. Quero felicitar os outros premiados polo seu labor e polo recoñecemento que significa obteren a Medalla Castelao, especialmente a María José Alonso, a quen coñecín cando nos elixiron galegas destacadas hai algúns anos, e coa que coincido en ter o premio María Josefa Bonenburger, pois sei da súa impresionante traxectoria como investigadora no ámbito da nanotecnoloxía. É para min unha honra estar neste momento recibindo a Medalla Castelao. Nunca pensei acadar este premio. A verdade é que foi unha sorpresa a chamada do presidente, unha sorpresa que me encheu de alegría e satisfacción. Estou segura de que hai moitas persoas que o merecen tanto ou máis que a min, pero a vida foi moi xenerosa conmigo. Fago o traballo que máis me gusta e por riba prémiame. Esta medalla é unha honra, ademais, porque entendo que a figura de Castelao, que ten tantas facetas, destaca por unha delas coa que me sinto identificada: o amor pola súa terra, amor que o levou a pintar fermosas paisaxes e a dicir, cando estaba lonxe de Galicia, o que botaba en falta a súa paisaxe. Esta paisaxe nosa, que penso é o noso máis representativo símbolo de identidade. Gustaríame destacar que considero moi significativo que me concederan esta medalla por unha traxectoria dedicada á paisaxe no momento presente, no contexto da realidade que estamos a vivir, xa que penso que conxuga dous elementos dunha sociedade nova e con visión de futuro: a presenza da muller en todos os ámbitos da sociedade e a importancia da paisaxe como espello do medio ambiente. A presencia da muller no ámbito público é un feito imparable e necesario porque a sociedade non podía seguir ignorando a metade das persoas que a conforman. Foi un proceso lento e aínda inacabado certamente, pero pensemos que hai máis de 100 anos que as primeiras mulleres entraron na universidade. E como dato significativo direi que a Medalla Castelao téñena 177 homes, fronte a 42 mulleres. Hoxe xa somos 46. É un bo día para todos. Por outro lado, a importancia da paisaxe ven ligada ao valor que a sociedade está a adxudicar ao medio ambiente. É certo que crear novas paisaxes intervindo na natureza é algo que a sociedade leva facendo desde o inicio dos tempos, xa que non podemos esquecer que os agricultores son os grandes constructores das paisaxes. Pero a día de hoxe, a capacidade tecnolóxica permítenos modificar a paisaxe como nunca se fixo. As redes viarias cheas de pontes, túneles e desmontes enormes, os novos portos, os aeroportos, as edificacións con alturas, cantidades e dimensións impensables noutros tempos. Todas estas transformacións e moitas máis na paisaxe teñen unha enorme repercusión no medio ambiente con implicacións directas sobre algo que xa temos comenzado a sufrir, o cambio climático. Unha realidade da que todos somos conscientes, polo que protexer e intervir axeitadamente na paisaxe tendo en conta o que vai repercutir no medio ambiente, establecendo sempre como prioritarios os valores da sostibilidade, é fundamental para a nosa supervivencia. Este xeito de actuar é importante, ademais, para enriquecer as nosas vidas, porque se o medio ambiente é saudable, a paisaxe
ese patrimonio común que temos será fermoso. Por todo iso, penso que hoxe é un bon día para todos nós. Moitas gracias. María José Alonso Fernández é catedrática de Biofarmacia e Tecnoloxía Farmacéutica pola Universidade de Santiago de Compostela, da que tamén foi vicerreitora de Investigación e Innovación. É membro da Academia Nacional de Medicina dos Estados Unidos, da Academia de Farmacia de Galicia, da Real Academia de Ciencias de Galicia e da Real Academia Nacional de Farmacia. O seu laboratorio foi pioneiro en numerosos descubrimentos no campo da tecnoloxía farmacéutica e na nanomedicina. A súa investigación impulsou o desenvolvemento de sistemas de liberación dirixida de fármacos e vacinas. Coordinou varias investigacións financiadas pola Organización Mundial da Saúde, pola Fundación Bill e Melinda Gates e tamén pola Comisión Europea. Conta con premios como Novoa Santos e o premio Maurice Marie Janot. Recibe agora a medalla Castelao María José Alonso Fernández. Señor presidente, señor chanceler, vicepresidente, señores conselleiros, magníficos señores rectores, excelentísimos señores académicos, autoridades, amigas e amigos. Hoxe é un día trascendental para min. Eu non son galega, pero as miñas raíces de xuventude están aquí. A miña evolución como persoa ao longo de 40 anos da miña vida tivo lugar aquí. E aquí teño a miña familia, o meu sentir. Aún así, me van a perdonar, me van a permitir que me exprese de mi manera más natural en castellano, empezando por agradecer a esta tierra, Galicia, por la acogida, la tolerancia y por el cariño que me han brindado los gallegos. Este reconocimiento es, sin duda, el que más hondo me ha hecho sentir, el que me arraiga aún más, si cabe, a Galicia. Por ello, quiero dar las gracias a la Xunta de Galicia, a su presidente y a todas aquellas personas que han decidido que yo merezco una distinción tan especial. Llevar el nombre de Castelao en esta medalla, una personalidad arrolladora, un ejemplo de lucha continua en pro de la cultura y de sus ideales, será de por vida mi fuerza, mi gran tesoro y creo que la mejor herencia que le puedo dejar a mi hijo. Me siento muy honrada de formar parte de este grupo selecto de personas a quienes admiro por haber sabido llegar al corazón y al bien sentir de los gallegos. Muchas gracias, Isabel, por tus palabras. Quiero hacer extensivo este reconocimiento, como no, a todos aquellos que me han acompañado en mi trayectoria, a mis colaboradores, a mis discípulos, a quienes he intentado inculcar la más alta ambición en su proyección científica y profesional. Y quiero también hacer una especial mención a mi queridísimo mentor, maestro, el profesor José Luis Vilajato, quien me inició en el camino de la ciencia, a quien siempre estaré agradecida. Considero que la Xunta de Galicia ha reconocido a través de este galardón el valor de la ciencia y también de su trascendencia en el desarrollo de este país. Sin olvidar las dificultades que los científicos y profesores de universidad hemos sufrido en la última década, en lo más profundo, yo sinceramente creo que somos unos privilegiados. Y lo creo así porque, de verdad, puede haber sentimiento más placentero que el de descubrir, el de crear, el de diseñar. Si lo hay, para mí, este es el de enseñar.
el de formar a jóvenes investigadores, compartir ideas, trabajar en equipo. Esta es, sin duda, una actividad muy gratificante. Es, en cierto modo, vivir soñando. Y con esto me vienen a la mente unas palabras que me gustan mucho y las he pronunciado en más ocasiones, de Rosalía de Castro. No importa que los sueños sean mentira, ya que al cabo es verdad que es venturoso el que soñando muere, infeliz el que vive sin soñar. Sí, la investigación es un soñar continuo y yo pretendo soñar hasta morir, pero también luchar por ver esos sueños realizados. En otro momento, en otro acto, querido presidente, me dijo algo muy bonito, que no me he olvidado nunca. Me dijo que mis padres habían sido muy inteligentes porque se privaron de lo más básico para invertir en la educación de sus hijas, para invertir en el futuro. Así es como yo quiero ver Galicia y España, apostando por la ciencia, invirtiendo en el futuro. Nuestro ilustre Castelao decía: la libertad es la única reserva con que cuentan los pueblos para crear su futuro. Ahora que por suerte tenemos libertad, me atrevo a cambiar el sentido de estas palabras y decir: la investigación es la valiosa reserva con que cuentan los pueblos para crear su futuro. Al final, en la vida, uno es en parte lo que heredamos de nuestros padres y lo que percibimos de nuestro entorno más íntimo. Yo de mis padres heredé un gran sentido de la responsabilidad, del esfuerzo, de la honestidad. De Ramón y de Javi aprendo cada día a reconocer la esencia de la vida. Ellos me dan la alegría, la serenidad, que me mueve a seguir esforzándome día tras día. Y finalizo ya dando las gracias a todos aquellos que apreciáis el valor de la ciencia y que consideráis que nuestro esfuerzo de verdad merece la pena, para que este país no abandone esta senda, la senda del bienestar y del progreso. Muchas gracias. Jesús Domínguez Fernández, da Pobra de Tribes, provén dunha das familias máis sinaladas do téxtil galego. En 1972 fundou, xunto co seu pai, a empresa Adolfo Domínguez e Hijos. É fundador tamén da empresa familiar Sociedade Textilonia, que conta con case 2.000 traballadores, matriz de Carolina Herrera e de Purificación García. Desde 2006 comezou a andaina tamén de Bimba e Lola. O seu carácter emprendedor levou a apostar tamén polo campo da alimentación. De feito, actualmente desenvolve co CSIC, co Centro Superior de Investigacións Científicas, unha explotación de gando bovino e ovino, producindo xa carne e leite con omega 3. Jesús Domínguez Fernández recibe agora a Medalla Castelao. Señor presidente de la Xunta, señor chanceler, queridos amigos. Es un honor, un grandísimo honor recibir esta medalla. Ver mi nombre junto al de tantos ilustres gallegos que han recibido este reconocimiento hace que me sienta importante. Le pido permiso, presidente, les pido permiso a todos ustedes para echar una mirada atrás y decir: padres, esta medalla no es mía, es tuya, papá. Es de aquel niño que vivió entre cabras hasta los 11 años, es de aquel niño que, como tantos gallegos, dijo, sin haber leído a Rosalía, adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequeños, y se marchó de su tierra, quizás sin una peseta en el bolsillo, a construir horizontes más allá del Padornel y la Canda. Trabajó de limpiador en una estación de tren en Barcelona y tardó 40 años, pero alcanzó el sueño de su vida, que era montar una sastrería con 400 empleados.
E un golpe seco dun accidente nos lo arrebató, tan joven y tan único. Tuya es esta medalla, padre, porque tuyos son los genes y tú nos has enseñado a trabajar y a crear empresa. Y es también de mi mujer Herme y de mis hijas María y Usía. Las tres son mi impulso, mi complemento y mis compañeras. Y es también de mis hermanos, que tantas cosas hemos hecho juntos, y entre ellas crear riqueza en Galicia y para Galicia. Hago estas referencias familiares, incluso nostálgicas, porque quisiera obtener de ellas una guía para las nuevas generaciones, para esos jóvenes de quienes se dice que serán los primeros en que vivirán peor que sus padres, para los que sienten desaliento por falta de oportunidades e incluso a mis 5 nietos. Mi mensaje es que si uno avanza con confianza en la dirección de sus sueños y se esfuerza por vivir la vida que ha imaginado, es decir, encontrará el éxito inesperado en cualquier momento. Es decir, tener ilusiones y sueños, convertirlos en proyectos, mucho esfuerzo, mucho trabajo y mucho sacrificio, que la vida al final tiene muchas recompensas. La recompensa del deber cumplido, la recompensa de ser útil a los demás y, aunque sea una sola vez en la vida, la recompensa de algo tan simbólico pero tan satisfactorio como una medalla Castelao. Gracias una vez más, señor presidente. Winston Churchill decía que las condecoraciones nunca se piden, nunca se rechazan y nunca se exhiben. Yo, naturalmente, no he pedido la medalla Castelao. Naturalmente no la rechazo, pero sí la exhibiré con muchísimo orgullo. Muchísimas gracias. Xesús Mato naceu en Paradela, é grego, profesor de religión, filosofía e música. Fundou a Polifónica de Lalín e tamén Radio Popular de Lalín. Tamén foi cofundador do coñecido grupo de folk Fuxan os Ventos. Puxo en marcha Auxilia Lugo, unha asociación que traballa a prol da integración social e cultural das persoas con discapacidade. O seu amor polo rural levouno a pedir destino nas montañas do Cebreiro, onde estivo durante 25 anos encargándose de 6 parroquias. Foille recoñecido o seu traballo e servizos demais con premios como o Lucense do Ano, o Premio Moncho Valcarce ou o Premio de Cultura Tradicional María Castaña. Xesús Mato recibe agora a medalla Castelao. Agradezo á Xunta de Galicia, na persona do seu presidente, o agasallo dunha das medallas Castelao. E felicito aos galardonados comigo e alegro moito da homenaxe expresa ao noso rural galego. A miña consideración primeira vai ser ao Orfeón Lucense e ao Concello de Paradela por facer real este momento e esta medalla. Vai tamén un recordo especial para as parroquias de Lalín, Don Ramiro e Don Xón, onde comecei a miña andadura como cura, donde fui realmente moi feliz, do 58 ao 67. O mesmo tamén para a cidade de Lugo, nos tempos de nacemento de Radio Popular, do 68 ao 83, e para as parroquias da montaña de Pedrefita e a Teixeira do Courel. 3 etapas moi distintas na miña vida, pero cheas de vida e riqueza para mí. Dou gracias a Deus polas oportunidades que me puxo por diante. Podo asegurar que son un dos mimados do Señor. Palpo a súa presenza e síntome apoiado por Él. Os comenzos en Lalín, coa chegada do Concilio Vaticano II,
co Papa San Xoán XXIII e posterior Concilio Pastoral de Galicia, con implicación dos laicos na marcha da Igrexa, e creo que foron quen de abrirmos ollos aos novos xeitos de vivir a vida cristiá. O papel dos laicos era posible e podíamos convertirlo en realidade naquelas utopías do maio francés do 68. Moitos de vós recordades aquela etapa. Europa estaba camiñando cara a unha vida nova, distinta, mellor. A Igrexa tiña que ver, escoitar, acompañar, ser máis humana e próxima no sentido cristiano do amor e da gratuidade. Dende aquí, coido que arrincou a miña filosofía de vivir a vida e de axudar a vivila aos demais. Por iso, é de lei compartir esta medalla co mesmo amor e a sensibilidade que tivo Castelao coa súa terra. Compartila con todos os membros de Galicia Cantoneno, de Fuxen os Ventos, a Quenya, os fregueses da montaña cos seus reises e reiseiros. Quero destacar tamén, sobre todo, a Auxile Lugo como obra máis humana e máis querida, pero considero de obligado e que é de xusticia subliñar que a forza e a eficacia da asociación, tanto a nivel local como estatal, chegou da cabeza e da man dunha maestra lucense, que sei que está presente na sala, e, polo tanto, vou dicir o nome, Marisol Bravos, que asumiu a dirección aos 5 anos da súa fundación. Con ela pasouse de traballar para o traballar con. A diferencia, como vedes, é considerable e xa deu frutos tamén en todo o país. Por iso, remato dando gracias a todos os que vos aledades con esta boa nova. Sodes vos partícipes dela. Bos días a todos. Homenaxeamos agora unha das profesións máis tradicionais, a de carteiras e carteiros do rural, especialmente importante e aprezada en Galicia. Estes 1.007 empregados de correos chegan día a día ás vivendas de todos os lugares, aldeas, parroquias e concellos de Galicia, percorrendo máis de 68.000 kilómetros cada xornada. Contribúen, pois, á cohesión social e territorial de Galicia. Esta medalla quere recoñecer o encomiable labor social e humano dun colectivo que mantén vivo o Servizo Postal Universal. En nome dos carteiros rurais de Galicia recibe a medalla Castelao Dolores Nieto Pérez, carteira en Teo. Pido que suban tamén ao escenario para acompañala María Adoración Rodríguez Fernández, carteira rural en Viveiro, Alberto Otero Sulleiro, carteiro rural en Ourense, e José Antonio Rosende Louzao, carteiro rural no Deza. Señor Presidente da Xunta, Vicepresidente e Chanceler da Medalla, Señor Alcalde de Santiago, Presidente de Correos, autoridades, as persoas que recibiron como a nós esta extraordinaria distinción e a todas as persoas que asisten a este acto, moi bons días. É un orgullo recibir no nome das miñas compañeiras e compañeiros, carteiros rurais, esta medalla Castelao que recoñece o noso labor diario e a nosa relación cos galegos e co territorio de Galicia. Quero expresar o noso máis sincero agradecemento á Xunta de Galicia por esta importante distinción. Somos máis dun milleiro de traballadores de correos os que cada día, chova ou neve, chegamos a todos os lugares das 4 provincias galegas para entregar cartas e paquetes.
Coñecemos palmo a palmo todas as aldeas e as súas xentes. Un mundo rural, identidade de Galicia, que Castelao tan ben coñecía e apreciaba. Nós, cumprindo co servicio público que prestamos, chegamos día a día a todas e cada unha das casas. Mantemos unha relación coa veciñanza que vai máis alá de cumprir co noso traballo. Mais que os seus enderezos, coñecemos as súas historias, somos partícipes das súas vidas. Eu son unha das carteiras rurais de Teo. Hoxe acompáñanme aquí compañeiras e compañeiros das distintas comarcas. Este recoñecemento vai para todos nós e para o resto dos carteiros rurais que, como cada día, estarán levando as súas cartas e paquetes a todos os galegos e galegas. Tamén queremos compartir este premio con todos os compañeiros que fixeron antes este traballo. Xeracións de carteiros e carteiras que durante décadas percorreron camiños sen asfaltar, a pé, a cabalo, en bicicleta, nos medios que fixera falta para entregar noticias moi agardadas, moitas delas de familiares que partiran ao outro lado do Atlántico, ou a Suíza ou a Alemanha. Eran épocas nas que a carta era o único medio para comunicarse e onde o carteiro era unha figura imprescindible para poder recibir as novas dos seres queridos, novas que moitas veces lles tiñan que ler en voz alta. Moito teñen cambiado os tempos. Hoxe aínda seguimos levando novas de seres queridos, e temos avanzado nun camiño de innovación que nos permite seguir sendo referencia para a sociedade. Cambiamos as libretas por ferramentas modernas, como as PDAs, que permiten recibir información inmediata do estado dos envíos na nosa páxina web e tamén nos sistemas das empresas que remiten grandes cantidades de paquetería. Os nosos coches van cheos de paquetes chegados de China, de Londres, de Madrid ou de calquera outra parte do mundo. Os telegramas deixaron paso ás notificacións. Correos ten evolucionado moito nos últimos anos, pasando do mundo analóxico ao digital. Pero algo se mantén. Seguimos sendo unha ferramenta fundamental na conexión tanto das persoas como das empresas. Que as carteiras e carteiros de correos cheguemos a todo o territorio garante que unha empresa ou artesán da montaña lucense poida enviar os seus produtos a calquera parte do mundo en igualdade de condicións que unha compañía con sede no centro da cidade de Vigo. Así mesmo, un veciño do rural ourensán recibirá das nosas mans as súas compras por internet, igual que se vivise nun barrio da Coruña. Nesta sociedade en continua transformación, Correos participa activamente. Seguimos portando noticias e paquetes, portando ilusión para todos os galegos e galegas que nos chegan a tratar como a familiares. As carteiras e carteiros de Correos seguiremos ao seu servizo, ao servizo de Galicia. Moitas grazas. Recuperamos agora as voces de Vox Estelae deste coro para escoitar a peza Deusa Antiga, unha melodía popular con letra de Suso de Toro e arranxos de Marcos Mato. Todo busco
Ten agora a palabra o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Bos días a todos, señoras e señores galardoados coas medallas Castelao 2018, señor presidente do Parlamento, señor delegado do Goberno, señor alcalde de Santiago, señoras e señores membros do Goberno da Xunta de Galicia, señor vicepresidente, señoras e señores deputados, membros da Mesa do Parlamento, señoras e señores presidentes das institucións estatutarias de Galicia, señoras e señores parlamentarios, deputados e senadores en Cortes, señores reitores, señor secretario xeral do Partido Socialista, portavoz do Grupo Parlamentario Popular e do Partido Socialista, señoras e señores que nos acompañan de Correos, sociedade civil, veciños e veciñas de Galicia. A Igrexa de San Domingos de Bonaval lémbranos que o ser humano non é inmortal, pero poden ser inmortais as súas ideas. Rodéanos o eco de ilustres galegos do pasado que aquí repousan e que son unha representación doutros moitos que soñaron unha terra moi diferente a que viviron. Somos fillos das súas ideas. En todo o que Galicia é, nesta altura do século XXI, están os seus pensamentos, os seus anhelos e as súas inquedanzas. Esas ideas perpetúanse, son acollidas polo pobo, transfórmanse en vontade colectiva e desembocan non soamente en institucións, senón, sobre todo, nun xeito singular de entender a convivencia. É certo que os galegos temos un carácter propio. Non o é que esa mentalidade que nos distingue sexa produto do azar. Foi conscientemente labrada e cultivada por homes e mulleres que moldearon a nosa maneira de ver e de estar no mundo. A pouca distancia de onde nos atopamos está a Porta do Camiño, lugar de entrada inmemorial de peregrinos chegados polo camiño francés. Pasaron 9 séculos desde que o Códice Calistino recollera a información sobre este acceso e, non obstante, aínda compartimos as ideas que animaban os galegos de entón cando daban a benvida aos forasteiros. Mais preto no tempo, tal día como hoxe, do ano 1984, regresaban ao noso país os restos de Alfonso Rodríguez Castelao, como se dun peregrino póstumo se tratase. Retornaba o patriarca a unha Galicia que daba os seus primeiros pasos coa democracia e o autogoberno, impulsada por moitos homes e mulleres que tiñan en lugar senlleiro das súas bibliotecas o Sempre en Galiza ou calquera dos álbums do Rianxeiro. As súas ideas sementadas aquí en tempos turbulentos ou naquela Galicia transportada a Bos Aires xermolaran para contribuir ao rexurdimento do país. As ideas sobre a Galicia do adeus de Rosalía de Castro, as ideas feitas pedra de Francisco Asorei, ou a poesía na mente creadora de Ramón Cabanillas, as ideas cartográficas dun Domingo Fontán, que percorreu palmo a palmo a nosa terra para recoñecer nela unha fonda unidade. As ideas de Alfredo Brañas sobre o rexionalismo como pedra angular dunha Galicia recuperada e de unha España cohesionada. Sobre ese fantástico cúmulo de sentimento, de erudición, de cultura, ciméntase o presente da nosa comunidade autónoma. Aínda que esas ideas forxadas en séculos sexan vigorosas, esmorecerán
sen unha atención constante. Non deberíamos caer no erro de pensar que os conceptos de convivencia, de tolerancia ou de respeto pola opinión allea poden manter a súa preponderancia sen o concurso activo da sociedade. Abonda con mirar ao noso redor para decatarnos de que ideas fraudulentas que volven como fantasmas do pasado están cuestionando valores que considerábamos inamovibles e que agora son presentados interesadamente polos populismos como armatostes embellecidos. A democracia, a convivencia, a solidaridade, a igualdade de xénero, o europeísmo, o galeguismo necesitan ser reivindicados e renovados cada día. Non podemos confiar en que unha selección natural das ideas faga que as boas sobrevivan e as malas desaparezan, como algúns pensaron erróneamente noutras épocas históricas de infausta memoria. Os soños dos nosos devanceiros, que son as nosas realidades, precisan dunha defensa constante, na que se mesture o pragmatismo e o sentimento, a eficacia e a emoción, a razón e o corazón. Señoras e señores, ilustres premiados, a cerimonia das medallas Castelao é sempre unha ponte entre os galegos ilustres do pasado e os do presente. Esa ponte dinos que Galicia é un destino. Non é un lugar de paso, nin un mero elo, ningún lugar onde nunca se desfán as maletas, nin tampouco un sitio axeitado no que agardar o próximo embarque. A Galicia do adeus e hoxe a Galicia da benvida. Deixamos de ser un lugar a medio camiño entre o mito e a memoria no que se soña desde lonxe para ser un país moderno que se fai acotío sen deixar de soñar. Galicia é unha tarefa e Galicia tamén é un destino desde onde se pode influir no mundo. Foi un dos intelectuais máis admirados de Europa da súa época quen combateu o estereotipo de Galicia como algo pequeno ou limitador e demostrou que a pequenez non estaba no país, senón nalgúns dos seus observadores. Vicente Risco sigue tendo razón. Fenómenos como a globalización, a superación das vellas fronteiras e a descentralización dos grandes espazos políticos achegan novos argumentos a favor do ourensán. Nun contorno descentralizado, Galicia é o centro. Nunha España e unha Europa complexas, cobra nova importancia a reflexión que facía o conde de Lemos a principios do século XVII a propósito da presenza dos galegos nos grandes asuntos do Estado. Nos seus relatos, o monfortino asimilaba os seus paisanos cun bufo que observa, valora e agarda, como corresponde á especie asociada na mitoloxía da sabiduría. Hoxe Galicia está premiando a sabedoría. Naquela Galicia das despedidas perpetuas, Rosalía de Castro teimaba por reter a paisaxe e incluíla na equipaxe do emigrante. Agora, Isabel Aguirre de Urcola a coida, a recupera e a rehabilita. Igual que esas ideas das que falábamos, a paisaxe non sempre se defende espontaneamente e require unha mente e unhas mans expertas. A Universidade de Harvard incluiu a esta directora da Escola Galega da Paisaxe nunha exposición dos 15 mellores paisaxistas de Europa. Os galegos podemos pasear polo Parque de Bonaval ou na contorna do Mosteiro de Cabeiro ou na contorna da Cidade da Cultura para constatar que Galicia é, por obra da natureza, un dos centros do paisaxismo que nós temos que comprometernos
a valorar máis e a cuidalo mellor. María José Alonso Fernández está a facer de Galicia un centro do que poderíamos denominar farmacoloxía intelixente. É unha muller polifacética que investiga, que ensina, que participou na xestión académica co impulso do Campus Vida. Forma parte da Academia Nacional de Medicina dos Estados Unidos e non sente que esteamos na periferia. Hai que facerlles moito caso cando afirma que os países desenvolvidos chegaron a selo porque investiron moito en investigación e en innovación, como hoxe volveu a recordar. Os políticos e as políticas non debemos esquecelo nunca. De Tribes a Ourense e de Ourense ao mundo. Jesús Domínguez téñeno definido como unha persona que xera movemento. Este empresario que achega a súa capacidade emprendedora para que Galicia sexa o centro da industria téxtil europea. Este empresario ten o mérito engadido de superar con decisión reveses e contratempos, que el mesmo, dunha forma sucinta, relatou. O seu berce empresarial está na sastrería e camisaría El Faro. Nunca se apagou. A luz mantívose acesa e, grazas a iso, este home emprendedor está sendo quen de vestir dende Ourense a varias xeracións de todos os continentes. Aproveito para saudar o alcalde de Ourense. Con marcas tan recoñecidas como Purificación García, Carolina Herrera ou xa, na man das súas fillas, Bimba e Lola. Nunca valoramos como se merece, na miña opinión, os creadores e os empresarios da moda, que levan a marca de Galicia en millóns e millóns de prendas por todo o planeta. Veñan os homes rexos e fortes, cos ollos limpos traballadores, que espallen xuntos sin refolgar o desenrolo do noso fogar. Se unha comunidade puidese contar con varios signos, un deles podería ser de fuxan os ventos. Isto non é posible, aínda que o repaso daquelas cancións nos devolvan a un tempo incerto, onde todo estaba por vir, pero non chegaba, por utilizar as palabras líricas de Salvador García Bodaño. Xesús Mato fixo de Galicia un centro de esperanza. No decreto que crea esta distinción, sinálase aos que demostraron fe na cultura, na historia e no ser dun pobo. O noso crego de Paradela soubo facer sitio na súa alma grande a esta fe diferente a que é propia da súa condición. Esta recompensa é cativa comparada coa que lle tributan adoito fregueses, discípulos e beneficiarios do seu labor social, pastoral e musical. Con razón, chámalle o alcalde a sotana voadora. Agora existen máis, pero as cartas foron a única fiestra que os galegos tiñamos cara ao mundo. O sobre gardaba un tesouro e as letras permitían facer próximo o que estaba lonxe. Os carteiros, as carteiras, que reciben a medalla Castelao e que percorren, como se dixo, e se dice rápido, pero hai que facelo, 68.400 kilómetros todos os días. Sin dúbida, esta é a primeira rede social de Galicia. Podemos atribuirlles unha gran parte do mérito de que Galicia conservase unha unidade de papel e palabra. Nos tempos en que o noso país sufría de illamento interno e externo, a chegada do carteiro facía que o veciño se sentise por un momento no centro do mundo. Así que, señoras e señores, cando vostedes tomen a decisión de encargar un paquete a calquer lugar do mundo, saiban que Correos é a compañía de todos.
Señoras e señores, tanto os galegos ilustres, que xa non están, como os que distinguimos en edicións anteriores das medallas de Castelao, que nos honran algúns deles coa súa presenza, como os que acabamos de distinguir neste acto, todos eles son protagonistas dun galeguismo singular. Un galeguismo ao que todos contribúen e do que ninguén se apropia. Desgraciadamente non sucede así, con todos os ismos asociados a territorios e entidades. O noso inclúe, aglutina, agrupa e, polo tanto, fainos máis fortes. Ningún dos nosos compatriotas se sente alleo a unha galeguidade na que o conxunto non asolaga o individuo e onde o individuo non vive a marxe do conxunto. A clave está noutra das cancións de Fuxan os ventos, aquela que di como un irmán che falo. Seguir falándonos como irmáns fixo, fai e fará de Galicia o destino, o centro, a premisa, a conclusión. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, presidente. A entrega das medallas Castelao chega a súa fin. Noraboa aos 5 galardoados e grazas, por suposto, a todos vostedes pola súa presenza, por acompañarnos. Solicito a incorporación de novo a este escenario do vicepresidente da Xunta, chanceler da medalla, Alfonso Rueda Valenzuela. Pechamos o acto coa interpretación do himno galego a cargo do coro que tan ben nos acompañou durante esta xornada.
pois despois desta fantástica interpretación do hino galego a cargo do grupo Vox Estelae, agora os premiados mailo presidente da Xunta e o vicepresidente chanceler das medallas van facer unha foto de familia como é habitual neste escenario. Foi unha xornada emotiva que remata uns minutos antes do que estaba previsto e que está chegando xa ao seu fin. Unha xornada emotiva na que os galardoados recibiron con agrado as medallas, como non podía ser de outra forma. Discursos realmente emocionantes, sobre todo, se cabe, se me permiten, o dos carteiros rurais de Galicia, un colectivo amplo que mereceu, como todos os galardonados, esta medalla. E nós xa non temos tempo para máis, foi un placer estar con vostedes esta mañá. Agradecemosles a súa atención e devolvemos a conexión aos estudios de San Marcos. Boas tardes a todos.